Boas noites. O alcalde de Becerreá, Manuel Martínez, compareceu hoxe ante os medios de comunicación para explicar o acontecido onte no pleno de investidura no que se votou, así mesmo dándolle así a presidencia da Deputación á popular Elena Candia. Martínez culpou o BNG desta situación por querer dar leccións e impoñer as súas condicións ao PSOE. Tamén dixo que non vai a dimitir porque cumpriu as normas do seu partido, o que lle pide que o defendan ante a chantaxe dos nacionalistas para encabezar unha posible moción de censura. Quixo tamén deixar claro que non está doído co seu partido. Tamén ve indigna a revocación do seu nomeamento ordeada no último momento pola Comisión Federal de Listas. A este respecto, ao seu xuízo, dixo que algunha persoa do entorno do presidente tería que presentar a súa dimisión nestes momentos. Moi crítico co BNG, aos que acusou de enrocarse como talibáns islamistas, tamén dixo deles que deben ser os que reconduzan a situación. O alcalde de Becerreá tamén dixo que nin é un corrupto, nin un sen vergoña. Só unha persoa que defendeu o partido durante 40 anos e que ten o dereito a aspirar á presidencia da Deputación. Pues yo creo que lo que tiene que pasar es que el bloque nacionalista gallego respete al Partido Socialista y los estatutos que tenemos, que diga y negocie con el Partido Socialista la Diputación Provincial de Lugo, porque aparte no había ya nada que negociar. Llevábamos 8 años gobernando juntos sin ningún tipo de problema. Era el gobierno, además, que pedían los lucenses otra vez, ese gobierno de progreso que se reuniera de nuevo. Hicimos más de 200 ruedas de prensa esta legislatura juntos. Nunca hubo el mínimo problema. Era un pacto encarrilado. No había casi ni que discutir. Y por las razones que sean, o porque se dejaron meter donde no debían y los fueron llevando hasta esa situación, el bloque es el único responsable de lo que está pasando en la Diputación Provincial de Lugo. Se le dice acta notarial de renuncia, una firma en blanco, un papel renunciando sin fecha, porque si no os fiáis de mi palabra, de que cuando os abra ese juicio oral Manolo se va, se os da por escrito. O sea, no les vale absolutamente nada. Se enrocaron de tal manera, como cual talibanes islámicos y cual islamistas, que yo no puedo hacer nada contra eso. Y llevaron, yo creo que en este momento mi partido no estuvo a la altura, pues a la situación que nos llevaron. El Partido Socialista, pues en vez de hacer cumplir sus estatutos y sus normas, que yo cumplo y cumpliré escrupulosamente, pues decide dejarse chantajear por el bloque nacionalista galego. El partido de la oposición cero es yo presidente de la Diputación, con el apoyo de mi partido, y esperando. Yo no sé si habría que pedir la dimisión de los 2 diputados del bloque por ineptos y por llevar a ese partido y a la Diputación a donde la llevaron. Pero no la voy a pedir, que reconsideren la situación, que respeten las decisiones del PSOE, que, repito, soy diputado en estos momentos impecable, impoluto, y desde luego no me parece una jugada digna que 1 hora antes o 2 horas antes de la toma de posesión se cambie una propuesta que tenía el apoyo, como dije antes, de todo el mundo. Respeto, yo creo, que a las decisiones que toma el partido, pero es una decisión, primero, que se tomó incluso sin mi presencia, lo cual me extraña, que yo no vi, y yo no desconfío de la palabra de nadie, pero yo creo que las cosas hay que hacerlas, si se hizo así, hay que hacerlas de otra manera. Y alguna persona del entorno del presidente, yo creo que tendría que en estos momentos presentar la dimisión y marcharse. Si estamos hablando de una propuesta que además dice, es que yo no la vi, no puedo hablar, solo hablo de oídas, que está firmada por el actual secretario general César Ruena, desde luego, si es así, yo creo que es una maniobra indigna de quien lo haya pedido y una falta de respeto, repito, a las decisiones de los militantes. Pero bueno, no me preocupa porque no creo que puedan abrir un expediente a mí por presentarme a una votación limpia, transparente, democrática, y que por eso me vayan a expedientar y que se me cambie. O sea, si alguien tienen que expedientar en este caso fue al que pidió que se cambiara toda la decisión del partido en la provincia de Lugo para intereses espurios de otra persona, no de Darío Campos. Que Darío Campos, al final, yo creo que es una de las víctimas más de lo que está ocurriendo.
Dende o BNG, Antonio Veiga, quen fora vicepresidente primeiro da Deputación e compañeiro nas xuntas de goberno de Manuel Martínez, dixo hoxe que a posibilidade dunha moción de censura é unha proposta feita que se contempla dende a Executiva Nacional do BNG e que sería a mesma quen tomaría a decisión. Engadiu que tamén se terían que reunir os órganos do partido na provincia de Lugo. Desde a Executiva Nacional, a nota que fixeron antes para os medios, pois contemplaba esa posibilidade de moción de censura. Xa digo, é unha decisión da Executiva Nacional que é quen está levando as negociacións, quen levou as negociacións sobre as diputacións de Pontevedra, a de Lugo e a da Coruña co Partido Socialista. Agora, a Diputación de Lugo pois xa tuvo un resultante que é a presidencia do Partido Popular, e agora mesmo, no momento en que estamos, pois é nese primeiro contacto coa nova presidenta da Diputación, concretamente ontes ás 2 da tarde, pois despois de felicitala, lóxicamente, falamos xa do posible traspaso de competencias no que compete a área de vicepresidencia. Xa digo, foi unha reunión pois do máis cordial posible, como non podía ser do outro xeito, en días sucesivos pois falaremos eso a respecto da moción de censura ou calquera outra decisión que poida tomar o Bloque Nacionalista Galego, ademais de tomala a Executiva Nacional, que foi quen fixo esa proposta. Desde logo que os órganos do Bloque Nacionalista Galego na provincia de Lugo pois se tenen que reunir tamén, porque o Bloque Nacionalista Galego organízase en 3 comarcas na provincia de Lugo. Cada un deses órganos pois tenen que seguir os pasos normais, analizar esta situación e facer as propostas que crean convintes e falalo coa Executiva Nacional e resolvelo, xa digo, nos órganos do bloque que tenen competencia para iso. Hai que cumplir uns plazos. A moción de censura, no hipotético caso, pois teríase que presentar como moi tarde un ano antes de convocar as seguintes eleccións, por eso está todo aberto, todas as posibilidades, desde logo que están abertas, pero volvo a referirme ao mesmo. Será o Bloque Nacionalista Galego a través dos seus órganos que non decida e que non propoña, que non debata, quero dicir. Mentres, a presidenta da Deputación Provincial a Popular, Elena Candia, tivo hoxe o seu primeiro contacto con traballadores da institución provincial. Dixo que ela e o seu equipo están preparados para poñer en marcha o seu proxecto e que o queren levar a cabo canto antes. Sobre unha posible moción de censura, dixo que é algo que non vai a condicionar a súa folla de ruta. Quería que o primer acto como presidenta fora visitar aos traballadores da institución provincial, intentar transmitir a maior normalidade e asumir a responsabilidade desde o momento máis inminente. Como decía, estes días temos un proxecto e temos outra forma de facer política nesta institución e queremos poñela en marcha canto antes. Non nos vai a condicionar, o noso proxecto vai a ir ca folla de ruta que marquemos, outros terán que dar explicacións ou organizarse, non nos debe de preocupar e non nos vai a preocupar. Como dixen, o único pacto témolo cos veciños desta provincia. Todo aquilo que pedimos cando estábamos na oposición vamos a ir intentando articulalo para cumplilo coa maior coherencia posible. A folla de ruta está marcada fundamentalmente aquelas peticións que de xeito máis insistente pedimos cando estábamos na oposición e priorizando tamén aqueles cos destinatarios son xente máis necesitada ou máis débil, especialmente en áreas como de servizos sociais, por exemplo. Hai moitísimos expedientes que temos solicitado o seu acceso e que non poidemos ver. Por iso xustificaba, incluso cuantitativamente, que non estábamos nunha administración transparente. Agora, por suposto, acceder a esa información espero que sexa máis doado. A Asociación de Amigos do Camiño de Santiago na provincia de Lugo piden melloras de seguridade para os peregríns do Camiño. Para reivindicalo, cortarán este mesmo domingo en Arca o tráfico cunha barreira humana.
Hace 15 días una peregrina, una asociada nuestra, falleció cruzando una carretera nacional en un tramo del Camino de Santiago. Entonces, a raíz de ese desgraciado accidente, pues nos pusimos a trabajar en cuanto a la localización de esos puntos negros que hay en los tramos de los Caminos de Santiago que cruzan nuestra provincia. Tenemos alrededor de 430 kilómetros en las 3 vías principales, Camino Norte, Camino Primitivo y Camino Francés, solo hablando de carreteras estatales, carreteras de la Xunta y carreteras de la Diputación. En esas carreteras y en esas 3 vías jacobeas detectamos más de 70 puntos que consideramos puntos negros, puntos peligrosos para el paso de peatones. En la mayoría de los casos la limitación de velocidad no existe, en otras figura a 100 km/h, a 90 km/h, a 80 km/h. Como digo, la mayoría están sin ningún tipo de limitación y pedimos de forma urgente y ya la colocación de señalizaciones verticales en cada uno de estos puntos para limitar la velocidad a 50 km/h, el pintado de paso de peatones en estos puntos y la colocación de bandas sonoras. Aparte de estas peticiones que hacemos, vamos a iniciar el próximo domingo una serie de cortes de tráfico en los puntos que os decía que consideramos más peligrosos, y vamos a empezar el domingo en Arca, que fue donde se produjo el accidente, y va a consistir en un corte, digamos una barrera humana, un paso de peatones humano para, durante un par de minutos, proteger de los coches a los peregrinos que en ese momento estén cruzando por ese punto. Al mismo tiempo se le va a entregar a los conductores que paren en ese punto pues un pequeño folleto pidiéndole que respeten esos pasos de peregrinos y que, bueno, eso, que tengan cuidado, que el peregrino viene de hacer muchos kilómetros, que los reflejos no son los mismos y que, bueno, que por favor tengan un poco de cuidado en esos puntos. Y también vamos a entregar en los albergues unos mapas de este tipo donde figuren pues los puntos peligrosos que se van a encontrar según vayan realizando las etapas, que el peregrino sepa en cada momento con los puntos que se va a encontrar. Divertirse aprendendo coa ciencia. Este é o obxectivo de Xuvenciencia, un campus de verán dirixido a alumnos preuniversitarios que se está levando a cabo dende o luns no campus universitario lucense. Entonces ahora simplemente hai que deixalo secar para despois poder velo no microscopio. Aprender e desfrutar é o lema que seguen os máis de 100 rapaces e rapazas que están a participar no terceiro campus de verán Xuvenciencia de Lugo, dos cales aproximadamente o 20% están repetindo a experiencia. O campus é para 120 alumnos, pero tuvemos alrededor de 300 solicitudes. Casi un 20% do alumnado é veterano. Temos xa unha categoría incluso distinta de campus na que repite. Ahora fan moitos amigos. Tamén nos parece moi importante que interaccionen entre eles a estas idades, entre alumnos de distintos centros. Podo decir que como alumna veterana que é unha experiencia bastante recomendable e bastante satisfactoria hacia o futuro dunha persona. O obxectivo que promove este campus é despertar o interese polas titulacións das ramas científico-tecnolóxicas e sociais aos alumnos que están preto de acceder aos estudos universitarios. Bueno, pois o obxectivo deste campus é que os rapaces de secundaria se poidan achegar á vida universitaria e descubran de primeira man como é realmente. A verdade é que tiña varias opcións en mente e creo que teño moi decidido que vou por Ciencias da Saúde. Porque vexo que me gusta, perdinlle o medo sangue, así, non me conta de que, sí, de que me gusta, me sinto realizada. Sempre vou, penso, abrirlles a mente de todas as opcións que temos en Lugo que eles poidan escoller. Eu penso que é unha iniciativa que pode ser moi boa, porque sempre que empezas con 17 ou 18 anos a empezar unha carreira universitaria, tes moitas dúbidas. A través de diferentes obradoiros prácticos, os estudantes experimentarán que a ciencia e a tecnoloxía coas súas propias mans e desenrolarán un proxecto no que serán dirixidos por profesores universitarios. A verdade é que hai que comentar que é unha iniciativa totalmente pioneira no Estado español e na nosa universidade, por suposto. Somos todos docentes deste campus e aproximadamente, incluindo investigadores, 90 e algo, casi 100 docentes estamos involucrados neste proxecto. E hai que dicir dunha
dunha forma totalmente altruista. Pois eu axudo neste proxecto, un dos proxectos que se fan no campus, que é para facer análises tanto de orina como de sangue no laboratorio. Entón contamos coa axuda do meu can e que intentamos facerlle que tipo de analíticas poderíase facer para saber se un can, neste caso, ten algunha enfermidade ou non a ten. Ano pasado estaba facendo animal CSI, que era unha necropsia, este ano análisis clínicos. Estábamos facendo unha ecografía a un can, estiveronos explicando así radiografía, ecografía, diferenzas, e agora estámoslo poñendo en práctica. Durante os 5 días que dura o programa tampouco faltarán actividades lúdicas e culturais, porque ademais de aprender, o importante é facer novas amizades e desfrutar da experiencia. Hai moita xente así de Galicia, entón, pois, de diferentes partes. Consigues amigos que acabas collendo confianza. Eu, por exemplo, a Laura, que está aí atrás, xa a conocía do ano pasado e temos super boa relación. Fanse amistades e pásase moi ben. O director deportivo do Lugo, Toni Otero, admitiu onte o interese en renovar a Manu e a Toni do Vale. Ambos xogadores coñecen a proposta lucense, pero tamén teñen outras ofertas. O director deportivo do Club Deportivo Lugo, Toni Otero, repasaba onte a actualidade deportiva do conxunto lucense e destacaba o interese nas renovacións de Manu e Toni do Vale. No caso do lateral, admitiu en declaracións a cadena SER Tenerife ter unha proposta do cadro insular. Manu dixo que estudará a proposta do Lugo e tamén a do Tenerife e que nos vindeiros días tomará unha decisión definitiva. Pola súa banda, Toni do Vale deixouse querer polo club lucense. En declaracións a cadena COPE, admitiu a oferta do Lugo, pero dixo que iso é un tema que leva o seu representante, o igual que o resto de propostas que lle poidan chegar. Toni do Vale, que só estivo 6 meses no equipo, xa que chegou no mercado invernal, asegurou estar moi cómodo tanto na cidade como no equipo. Pero agora hai un novo proxecto no Lugo, por iso quere que sexa serio, o que asegurou é o máis importante para el. Do novo director deportivo, o que coñece da súa etapa no Celta, do Vale comentou que é moi importante que estea no conxunto lucense e tamén destacou o interese que amosou por el o novo técnico Luís Milla, quizáis factores decisivos para que o extremo zurdo se decante pola oferta do Club Deportivo Lugo e faga oídos xordos a outras propostas máis potentes no eido económico ou quizáis máis atraíntes, xa que hai algún conxunto de primeira división interesado en contar cos servizos do xogador zurdo para as vindeiras campañas. Isto foi todo por hoxe, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora cunha exposición colectiva que se pode ver na Galería Catedral. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.